Entre os regalos de boda que recibiron a Infanta Cristina e Iñaki Urdangarín destacan dous facsímiles, os códices do Beato de Liébana e o de María de Navarra, obsequios da Generalitat e do Goberno de Cantabria. O editor desas pezas que todo o amante dos libros cobizaría é o ourensán Manuel Moleiro. O povo catalán regalaralle a Infanta Dona Cristina e Iñaki Urdangarín un facsímil do libro de oracións co que o rei de Aragón, Pedro Cerimonioso, obsequiou a súa primeira muller, María de Navarra. Esta peza mestra do gótico catalán fará o editor ourensán Manuel Moleiro. Este códice de horas da reina María de Navarra é un libro de oración, dun tamaño reducido e de doado manexo. Trátase dun exemplar único que está numerado e autentificado notarialmente. Leva 391 ilustracións a todo cor e con abundante presencia de ouro. O editor ourensán Manuel Moleiro chegou a Barcelona no ano 71. E a súa afición aos libros levoulle a dedicarse a isto. Hoxe en día, a súa empresa é unha das primeiras de Europa. Entre os enanos son o máis grande, ¿no? As empresas son realmente pequenas. Eu creo que neste sector son o máis grande, non solamente de España, son de Europa e diría do mundo. Moleiro tamén ten o encargo da Comunidade de Cantabria para facer a reproducción do Códice do Beato de Liébana, o libro máis lido e copiado na España dos séculos X ou XII. O Códice foi realizado para os reis de Castela e León, Fernando I e Dona Sancha. A súa orixe real é o motivo da extraordinaria abundancia de ouro e púrpura das súas miniaturas. Entre os proxectos deste editor ourensán está a facer un libro no que se recolle a auténtica historia da Catedral de Santiago. Nestes momentos estou faendo un libro en Santiago, porque estou faendo un libro sobre a Catedral Románica de Santiago de Compostela. Un libro cuyos autores son Isidro Bango Torviso, catedrático da Universidade de Madrid, e Joaquín Yarza Luaces, catedrático da Universidade Autónoma. Son dos autoridades a nivel mundial, e que eu espero que este po ano do jubileo e que sea un libro definitivo. Esta é unha pretensión, nunca os libros son definitivos sobre a Catedral de Santiago de Compostela, ¿no? Se este proxecto se leva a cabo, Manuel Moleiro deberá comenzar a traballar en breve, xa que para realizar un destes libros se requiere de 18 a 24 meses.